A decisión está tomada. Nos próximos días, previsiblemente a comezos da próxima semana, celebrarase un pleno extraordinario no que a alcaldesa proporá a retirada da dedicación exclusiva a Lázara. Así, a Xunta de Goberno quedaría integrada por Javier Cuíña, que asumirá as concellerías de Obra, Medio Rural, Medio Ambiente e Cultura, por Dolores García con Servizos Sociais, Sanidade, Turismo e Comercio, e pola propia rexedora, que levará Urbanismo, Facenda, Educación e Deportes. Gerardo Lázara sigue mantendo a acta de concelleiro, pero tería que recibir o apoio do PP para manter a dedicación. No voy a dimitir, porque a mí quien me dimite son mis ciudadanos. No voy a presentar una cuestión de confianza, porque ¿qué voy a pedirles yo a ellos que confíen en mí si yo no confío en ellos? He perdido la confianza en Gerardo Lázara y por lo tanto ya no forma parte de mi equipo de trabajo. Seguirá siendo el concejal de este concello porque la acta es suya, pero sin responsabilidad alguna en el gobierno. Fernández Pena non pecha as portas a posibles negociacións, pero di non poder convencer a quen non quere ser convencido. A Xunta de Goberno convida a calquera outro concelleiro, sexa da opción política que sexa, que queira traballar polo concello máis alá das siglas políticas.